Cada vez os rapaces reciben antes o seu primeiro dispositivo móvil. E o noso deber é que esta transición se faga da maneira máis segura posible. Avalía a súa madurez e explícalle os riscos que pode implicar e o reto que supón. Configura o dispositivo, quita as notificacións e revisa os permisos. Supervisa e promove a desconexión. Axúdate de ferramentas de acompañamento parental para limitar o uso de aplicacións. Fálalle dos perigos no uso das redes e da súa pegada digital. Configurade xuntos a privacidade do seu perfil. Presta atención a que os xogos e aplicacións que usan sexan acordes á súa idade e madurez e guíos no seu uso. Trata de evitar que nas redes ou nos xogos contacte con descoñecidos. Infórmao dos perigos da multitude de contas falsas que existen. Estimula que sexan críticos coa información que publican e coa que reciben, que a contrasten e que, antes de subir ou compartir algún contido, foto ou sticker, pensen nas posibles consecuencias que pode ter. Evita que teña tarxetas de crédito asociadas á súa conta de Google ou Apple. Observa se se producen cambios de humor, reaccións desmedidas ou calquera outro comportamento que indique que algo lle está a afectar. Amósalle as distintas canles que pode usar no caso de que algo o faga sentir incómodo. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.